programa ofrecido por... Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Señoras, señores, amigos e amigas, benvidos. Gracias por estar aí. Empezamos unha nova edición de Falemos e hoxe estaremos e analizaremos a situación de varios sectores, entre eles o sector do turismo, co periodista e membro da Mesa do Turismo de España, Alberto Barciela, un conocedor profundo desta situación e desta industria que é o turismo e que tanta importancia ten, non só en España como primeiro país do mundo neste sector, sino tamén como Galicia, o que aporta, según os datos do INE, o 10%, pero según o presidente do clúster do turismo, estamos falando de cerca dun 20%. Estará connosco tamén para analizar a situación do sector da pesca o portavoz do Senado, o exalcalde de Ribeira, Manolo Ruiz Rivas. O sector do mar ten moito que, bueno, ten unha situación que veremos como nos la definen, pero que lógicamente todos vostedes a coñecen máis ou menos nos últimos meses, que está sofrindo certos problemas polas riadas, amortanado marisco. E con todo isto analizaremos tamén a situación da Federación Provincial de Confrarías da provincia de Pontevedra, co seu presidente, con Manuel Rosas, que ademais é o patrón maior de Bueu, que tiñamos unha cita desde fai unhas semanas, pero que por fin a podemos concretar. Benvido, señor Rosas, como estamos? Moi ben. E moi boa noite por asistir e acercarse hasta arriba do Mia a esta televisión. Como está? Como sería ou como define a situación da Federación Provincial das Cofradías o patrón? Bueno, e se falamos da Federación, falamos das 22 cofradías. Claro. Das 22 cofradías de Pontevedra, e, bueno, hai un cóctel agridulce, non? É dicir que algunhas sí que melloraron en comparativa co ano 22 e a súa facturación, pero outras sí que caíron. Isto ben dado polas distintas circunstancias que se está dando hoxe na pesca e no marisqueo. E como foi o ano 23 a nivel das 22? Que media podemos facer? Que datos pode, digamos, que concretar nunha pequena análisis para que non só o sector que si o coñece, sino que tamén o resto da audiencia poida ter unha referencia? Sí, a ver, hubo problemas en varias pesquerías e nós, se non pescamos, non vendemos. Se non vendemos, non facturamos, nunha palabra.
O que si compensou os prezos. Os prezos e a caída das producións foron compensadas cos prezos, pero non en todas por igual. É dicir que hubo confrarías que sufriron máis que outras, e sobre todo as confrarías do marisqueo de aquí, de Arousa, e algunha tamén de Pontevedra, e sí que sufriron máis que as que temos pois máis ben pesca artesanal que marisqueo, non? As distintas artes. Esas mantiveronse máis ou menos. Hubo sectores que mellor que outros, pero xa digo, a nivel capturas foi un ano bastante peculiar, pero compensada cos prezos. Os prezos pois foron, bueno, relativamente bons. E logo veñen as riadas, outubro e novembro, que fan un desastre, polo menos, para o tema de marisqueo nas desembocaduras dos ríos, non? Sí, e, bueno, do marisqueo, hai que dicilo, xa había confrarías ou zonas como a daqui, a de Arousa, que viña tendo baixadas ou caída na produción bastante significativas, no Buído, nos Lombos, en Cabío, xa hai tempo que a produción viña caendo, e a ría de Vigo tamén había zonas que estaban mellor e outras peor. Pontevedra era a que mellor saúde tiña a nivel marisqueo, e viñeron as riadas, pois nada, a igualarnos un pouco. Agora hubo mortaldades en moitos sitios de ata 90% da produción, polo cal estamos todos nas mesmas condicións. Na provincia de Pontevedra estamos falando de unhas 3.000 mariscadores, mariscadoras? 3.000 familias, máis ou menos? Máis ou menos. Neso orden, co cal digamos que é un problema importante, non? Non é que sea importante, eu coido que é moi importante. Claro. É dicir que, a ver, a pesca e o marisqueo é o arraigo do litoral, é o relevo generacional, é que sigamos mantendo a nosa cultura e a nosa identidade. Ahora mesmo o futuro está oscuro. E está oscuro non só por, bueno, a mortandade supón que hai problemas. As causas, digamos que estudios sobre o descenso da productividade nos bancos marisqueiros das rías, feita polos científicos que están no sector, dos centros de investigación que son, digamos que, potentes dende o punto de vista de Europa, se nos podemos poñer aí como referencia. A que conclusións chegan con vostedes e co sector? A ver, agora mesmo é unha confluencia de problemas, non? E coido que o cambio climático está aí, está facendo un papel negativo no marisqueo, coa subida de temperaturas, falta de salinidade, a veces non hai ventos do norlés, a clorofila baixa, os nutrientes nas rías son menos, e todo isto pois leva a caídas de produción. Pero eu coido que agora non lle podemos atribuir todo o cambio climático. Eu coido que ten que haber outros factores. E entón, claro, cando varios factores convergen en un punto, hai un grado de saturación. E de aí coido que hai que facer estudios valientes e poñelos encima da mesa e as verdades cando hai que dicilas. Está mandando recados a San Caetano? Eu non estou mandando recados, eu estou facendo unha visión desde a miña ignorancia, que eu non son científico, non biólogo, nin pretendo selo. Pero, como digo moitas veces, teño máis de 50 anos cotizados en este sector e creo que me dan autoridade, polo menos, para ir vendo cousas pouco a pouco e falar delas. E a min, a veces, póñenseme semáforos en ámbar que para outros están en verde. E coido que estamos todos na obliga, a administración, administrados, científicos e todos, a facer uns estudios profundos e mirar de buscar medidas compensatorias se é que estamos a tempo. Pero digo que non é todo atribuíble ao cambio climático, ese case con toda a seguridade do mundo. Hai contaminación nas rías, contaminación que se pode evitar, lóxicamente. Vamos a ver, e contaminación nas rías hoxe, falamos todos moi alegres de que temos un saneamento integral. Eso para o mar, de calquera xeito, bueno, a dicir aquí, así de claro, porque non hai depuradora que traballe ao 100%,
Foi perjudicial no sentido de que antes tiñamos sumidoiros, fosas asépticas e esterqueiras que despois se levaban pos campos, os campos prácticamente non se traballan, e agora todo van a un punto, concéntranse aí. E claro, se depuraron o 100%, seguramente non pasaría nada. Despois hai que darse de conta os milleiros e milleiros de coches que andan pola carretera, o desgaste de neumáticos por arrastre en Galicia, inevitable que seguramente algún van ao mar. Isto é a actividade que hai na agricultura. Hoxe non se colle o lejón, herbicidas, aquelo e o outro, e despois outra parte tamén fundamental. Creo que o ser humano, cando vai ao baño, escrota polas heces e pola orina gran cantidade de material que se consume, que non sei se as depuradoras teñen esa capacidade. Todo eso, non digo que esteamos contaminados, pero digo que cando confluyen varios motivos, pode chegar a un grado de saturación e hai especies que se recintan, tanto de fauna como de flora do mar, e a veces notas que sí. E logo tamén está a man do home, a man humana, de a botella, a mascarilla, non? Sí, e, bueno, hoxe, por sorte, tamén hai que dicilo, non vamos a poñer tampouco toda a parte negativa, hoxe hai que dicilo que hai, como diría eu, hai un espírito medioambientalista, a xente hoxe xa se conciencia máis, xa non vai ao pañal grande, xa se tira con todo. Os mariñeiros traen todos os días, por lo menos no meu puerto, coido que na maioría dos que de vez en cando visito, pasa o mesmo. Traen un capachou 2 con refugallos de todo tipo, deposítanse en terra, e sabes, xente que mira voar unha bolsa plástica e bota a mau, e metea na papelera. Claro que sí, pero queda moito por facer, moito. Con esos datos de mortandade de marisco, falamos do berberecho, máis ou menos o 95% que falan a maioría das cofradías, ou da ameixa, sobre o 75% ou así. Estes datos están sendo aportados á Xunta de Galicia, e a Xunta de Galicia, hasta onde ten vostede información, de poderlos aportar ao Goberno Central de Madrid e solicitar unha zona catastrófica e, lógicamente, que o sector teña axudas urxentes, desde o punto de vista de poder facer unha vida, chamemos entre comiñas, normal. E díseno antes, non? O do arraigo. É que hasta un obliga a axudar cando hai un problema. Bueno, pero Galicia somos mar, non? Sin mar non son... En Galicia sin mar non sería Galicia. Entón, a pregunta, nós por parte das cofradías e das federacións transmitimos os porcentajes estimados polas asistencias técnicas. Claro. A Xunta de Galicia seguramente o mandou ao Goberno Central, ou a idea era esa, e despois o da zona catastrófica. Bueno, eu non digo que tiña que ser zona catastrófica, pero cando hai episodios excepcionales debería haber un plan de choque excepcional. Sí, se chame como se chame. E, bueno, o Goberno Central non estimou que se cumpliran os requisitos para declarar zona catastrófica, pero tampouco nada máis non se fixo. Había medidas populares rápidas e contundentes, exonerar do pago da Seguridade Social, por exemplo, durante unha temporada que era inactividade e non curta, porque os efectos de todo isto non se van a agora non se acaba en xaneiro, nin en febreiro. Nin en febreiro, nin pro ano que ven tampouco. Agora quería falarlle deso. Con estas expectativas, como se enfrenta, como se prevé que se poida desenvolver dentro do punto de vista de marisqueo o ano 24, e ademais tendo en conta como evolucionan os mercados, porque todavía non. Hai moita xente que compra berberechos ou ameixas pensando que son de galegas, pero que non son galegas, porque os mercados funcionan con produto estranxeiro. A nova lei de seguridade alimentaria creo que vai ser unha ferramenta, unha boa ferramenta para que non se poida engañar ao consumidor. Non nos dean gato por lebre, é dicir que todo o mundo está no seu dereito de comprar por capricho, por gusto ou polo que sexa, o que sexa
e donde sexa, pero o amparo da marca Galicia non se pode vender todo. E hoxe hai moito produto que a xente pensa que é galego e de galego ten tanto como eu de americano. Entón, non, teñen os produtos, teñen que ir debidamente identificados e etiquetados, e despois o consumidor, que é o que ten a última palabra, que elixa. Pero os enganos tiñan que estar perseguidos, bastante máis perseguidos. Como se presenta, decía, como se presenta este ano para o sector de esas 3.000 familias mariscadoras e, ademais, con outro hándicap que non sei como está a provincia de Pontevedra ou a Federación, pero sempre hai falta de semente, non? Ese é outro gran problema, a semente, porque os bancos que hai que regenerar, a ver se somos capaces de ter as unidades necesarias para facelo. E, bueno, habrá que tirar de outros países, co risco e o perigo que a veces iso ten, pero a verdade é que o futuro non se mira moita luz ao final do túnel, pero bueno, Galicia saleu de outras parecidas, este sector é un sector loitador e coido que habemos con moito traballo habemos de sair adiante. De que maneira a crisis dos peles ou a contaminación, non sei se máis informativa que de plástico dos peles, se ven a meter neste momento de debilidade do sector? E vamos a ver, hai cousas que bueno, se generan cierta incerteza, non? E eu xa non vou a falar de peles, eu quero falar de plásticos. De allí. Si este episodio, que non vai ser o último, que seguirán pasando accidentes no mar, sirveu para que hai unha concienciación bastante máis amplia, para que se cambien os protocolos de seguridade das costas, que se alonxen das costas e as mercadorías peligrosas, bueno, formidable. E si tamén serve para que diaria e cotidianamente todos os plásticos que arriban ás nosas costas se retiren, bueno, aplaudo yo coas orellas, pero moito me temo que, pasado este episodio, que algúns usaron, creo que de maneira desafortunada, poñendo fotos de Sri Lanka dicindo que era de aquí, outras con un xurelo aberto, un chincho, meterlle 4 pastillas de edulcorante ou non sei que era, eu creo que era sacarina, e para alarmar, bueno, creo que debemos ser un pouco máis serios. Todo isto, eu creo pero que fai daño no sector, fai daño na imaxe do pescado e dos produtos do mar de Galicia, non? Doulle un pouquiño para atrás, porque claro, o descoñecido crea temor. Sí, son produtos contaminantes, non tóxicos, hai que retiralos canto antes e todo o demais, pero toda a parafernaria que se lle dou, e ademais había que ver que moitos só lle facía falta levar un tras de protección nuclear para coller os peles, que, volvo a repetir, canto antes se saque mellor, estes máis os outros e os que había os que vendrán, pero coido que foi un pouco desorbitado. E a veces non sabemos a repercusión que isto ten. Eu coido que foi unha alarma innecesaria. Que estuveran convocadas as eleccións para o 18 de febreiro afectou? Hombre, eu son claro, apreciación persoal, privada e particular. Miña, claro que sí. Si no horizonte non estuvera o día 18. Incluso no proceder tanto do Ministerio de Madrid como na hora de dar a información e o reconocimiento e buscar o container en alta mar para un mariñeiro, para un home de mar como vostede. E, a ver, eu un home de mar vouche explicar. Bueno, este accidente estuvo aí á altura de Viana do Castelo, e non foi en terra, foi a unhas cuantas millas, foi local. Ese vertido caeu ao mar e circulou por aguas de Caladero Nacional, competencias do Estado, prácticamente hasta a Ribeira, porque as aguas, competencia da comunidade autónoma, son moi poucas. É dicir, que isto que anduvo, meteuse no final. Eu non digo que teña competencia un ou que teña competencia o outro.
O que pasa que coido que non se lle dou a importancia ao mellor de vida, porque caeu un contenedor, cantos caen? Eu escoitei que 1.200 ao ano, contenedores de peles ao mar. E se vai para baixo e non se abre, non houvese pasado absolutamente nada. E ao mellor foi o que, en principio, pensaron, e cando o dixeron, e cando viñan aboiados, e cando as evidencias serán claras, xa estaban na praia. Entón... Despois a culpa non é de nadie, non? A culpa non é de ninguén. Sí que é certo, e díxeno, e volvo a repetir, non tuvo ni a culpa ni o presidente do goberno, ni o presidente da Xunta, ni o conselleiro do mar, nin siquiera os mariñeiros que estaban a bordo, que rompeu unha arlinga ou que sea e marchou un contenedor ao mar. E son cousas que pasan, e agora que aproveitar estes acontecimentos para, sobre todo, empañar, enturbiar ou poñer en risco a calidad. E a calidade non, o nombre do produto galego, iso pareceme como pouco, bueno, nada serio, non calificativo non eu vou usar. Deixamos aí a manifestación e todo, deixamos aí ou damoslle máis? Como queiras ti, eu estou nas túas mans. Despois corta por onde queiras e pega. No, aquí desde que dixemos hola hasta que digamos adiós, a isto non se lle toca. Hasta que digamos adiós non, hasta outra volta, hasta outra ocasión. E se queres falar da manifestación, sabes que eu... Por que o sector das cofradías non apoiou a manifestación? E simplemente porque non foi organizador, e as federacións están compostas polas confrarías. As confrarías están compostas polos seus mariñeiros. Os mariñeiros levan as inquedanzas ás cofrarías traes á federación, nas federacións tomamos os acordos e daí arrancamos ou non arrancamos. E non foron por ese motivo, porque nós non participamos para nada, e sabíamos que había, isto sí que é algo que choca tamén, sabíamos que había unha, porque todo se sabe, porque as redes sociales e hoxe, bueno, que ten un teléfono, ten moita información. A xente do mar coñeceronmonos casi todos, non? Claro que sí. E sabíamos que estaba convocada para o día 27 de xaneiro unha manifestación por a mortaldade e para que se fixaran os estudios que o vimos reclamando nós, bueno, non hai máis que velo, e declarámoslo xa no seu día, e se tiramos da hemeroteca, pero despois veu este afortunado accidente e cámbiase, e por o dos vertidos dos peles, non? E hai moito vertido, hai vertidos involuntarios, desgraciadamente, como este, pero hai moito vertido voluntario que a veces vemos todos os días e nos lo cadamos. Non quero sembrar polémica con todo isto, pero hai que mirar que é unha ría, o que se fai nas rías, como se traballa nas rías, e quen verte e quen non. E non quero poñer aquí unha vela sin arder. Si case mellor que iso que o quites. Non, aquí non se lle pode quitar nada, señor Rosas. Isto, aquí non lle quitamos nada. Si quere retratarse ou matizar... O que quero decir que a isto non se lle toca. Hai actividades que sí, se verten nas rías, refugallos que habría que botar en terra, porque tamén están facendo dano. E todos facemos dano. E tamén nós, cando perdemos un aparello ou calquera outro, tamén facemos dano. A uns conscientes e outros inconscientes, uns voluntarios e outros involuntarios. Hai que non fai a sabiendas e hai que non fai, pois, por un incidente, non? Pero bueno, eu creo que estamos no camiño de ir collendo conciencia, tratando de facer as cousas mellor e non mirar solamente, oi, se eu fago a miña actividade,
O único que me importa é a miña actividade sin saber o que pasa coas outras, se o que eu fago ten repercusións ou non. E solo eso. Seguro que a xente do mar que seguro que entende máis que a xente de dentro do que estamos, do que vostede quere decir ou está dicindo. Como está? Como está o tema da mexilla no que respecta á provincia de Pontevedra? Por sorte está ben, A ver, somos dous sectores que estamos obligados a convivir. De toda a vida. Claro, convivimos sempre. Como veciños, ¿no? Sempre nos levamos ben. É certo que, claro, estuvemos, non vou a dicir enfrentados, pero con posturas opuestas, e había problema para que eles tuveran mexilla suficiente para meter nas súas bateas, pero tamén hai que darse de conta que nós necesitamos do intermareal para poder vivir os percebeiros, non? E entón, bueno, en principio reservaronse unhas zonas, que despois aumentáronse e no momento que estamos agora, pois sin problema de ningún tipo, como debe ser así, e cando temos que botar un cabo uns aos outros, temos que botalo. Habrá que entenderse, non? Habrá que entenderse. A lei do litoral, de que xeito lles afecta e de que xeito vostede valora as consecuencias que ten que o Ministerio haya recorrido eso ante o Tribunal Constitucional? Estamos en Galicia e moitos envidianos pola situación geográfica que temos, polo que temos, polos nosos produtos, polo noso clima, polo que entón somos peculiares, e a peculiaridade da nosa costa ao mellor non ten que ver con outras. Hai empresas que sí que teñen que estar aí, sí ou sí. Falabas hai un pouco de que ao mellor non hai semente para todo, para recuperar todos os bancos marisqueiros. Hai empresas que se dedican a produción de semente que están en risco de desaparecer de aí. Para nós sería catastrófico porque aunque non nos afecte directa, si indirectamente nos afecta. E estamos todos no mesmo barco. Pero o sector do mar é Galicia, e Galicia somos todos, e este é a cadena. Aquí é a cadea. Si falla un eslabón, a cadea rompe. Claro. Deme unha pinceladiña, porque nos quedan 3 ou 4 minutiños nada máis, deme unha pinceladiña sobre a cofradía de Bueu na que vostede é patrón e pola que é presidente da Federación Provincial. Cales son as características? Estamos falando de que flota, cales son as principales actividades, o pulpo, a vieira. Bueno, tenos unha pinceladiña para a xente de Villagarcía, de Arousa e de Caldas ou do Barbanza. Primeiro, decir que en Bueu non hai pulpo, é polvo. E entón, sí, que xunto con Ribeira somos referentes da pesca do polvo en Galicia. Temos unha flota casi profesionalizada a ese arte. Este ano, pois, o comenzo foi así un pouco inseguro, despois veu un tramo máis ben maliño e agora está, bueno, cumplindo perspectivas. E volvo a repetir, o prezo estuvo, aunque estas semanas pasadas levou un baixón, non sei se pola chegada dos peles eses, pero sí que baixou €1, coincidencias, que non é, o mellor alarma non foi, pero foi coincidencias, caeu €1 redondo, cando foi de toda esa historia. Pero bueno, hai reclutamento bastante, é dicir que a cadea non está rota. Esperemos que sea un ano normal e o que veña bastante mellor. Pero, bueno, tamén temos que empezar a sentarnos, este é un recado para San Caetano, temos que empezar a sentarnos e a falar do polvo, porque falamos antes do cambio climático e os animales, como nós tamén, teñen un período de adaptación a todo canto lle ven. Agora está desovando polvo bastante máis tarde e haberá que o mellor buscar o mellor
mover os ciclos de veda e isto, non? Habrá que buscarlle o mellor momento cando o porcentaxe máis alto das femias estean ovadas. E ao mesmo tempo tamén, este outro recado, hai que implementar políticas para axudar ao recurso. Canalizar diñeiro de Europa que veñan para outras cousas, ou mellor canalizalo para aí. Porque o día que non teñamos recurso non vamos a ter sector, entonces deixaremos de ser Galicia e a nosa cultura acabouse. E bueno, ao mellor en vez de darnos, cuidado que vou a dicir, en vez de darnos un radar ou axudarnos a compralo, que tamén habrá que facer paradas biolóxicas para que o noso recurso se vaya recuperando e podamos dentro de uns anos as xeracións que veñan presumir que son mariñeiros e mariñeiros galegos. Na provincia de Pontevedra, nas cofradías andamos do orden das 2.000 embarcacións de frota pesqueira, 700 e pico, 740 e pico de embarcacións de aquicultura e auxiliares e isto. Bueu, o polvo, cantas se dedican? E perdemos unidades, chegamos a ter un cento de unidades con permiso de explotación. Ahora andaremos nas 70 e tantas. Sí. A calidade do polvo é a mellor, máis hacia CIES, máis hacia Bueu que nas outras rías. Que me vas a dicir? Sí, seguramente o mellor albariño do mundo é o salnés. Bueno, o de rías vais. Entón, a ver, eu coido que e máis maridan ben, o sea, compaginan ben, un polviño cantas maneiras se pode cociñar? Ui, antes era moi clásico, nada, a feira ou encaldeirada. Hoxe ten un montón de oportunidades culinarias e todas, sabe, é que dicir que cando o produto, cando a materia prima é boa, entón todo canto cociñes pois é de excelente calidade, de sabor, xa non digamos. É o mellor polvo do mundo, esta zona de por aquí, o mellor polvo do mundo, con diferencia. Tamén hai que dicir, para cocer un polvo galego, sacalo no seu punto, hai que ser mestre, tampouco non vale calquera. Vostede de eso entende, non? Eu de polvo bastante, porque estuve por cultura. Eu veño de familia de polveiros, desde que miro para atrás hasta a noite de dos tempos, e todos meus avós, bisavós e tataravós foron polveiros. Meu pai, nunha modalidade de pesca, era un fenómeno do polvo, porque pescase de moitas maneiras. Era un fenómeno. Eu adiquei tamén parte da miña vida profesional a captura do polvo, entón, o que sabe pescar tamén non sabe comer. Falábamos de cociñar, non de comer. Comer, hai máis xente que sepa comer que cociñar. Pois eu a cociña pégolle bastante ben. Sabio, supoño. Señor Rosas, con que lle gustaría terminar? Que reflexión quere deixar como última intervención? Que desde que lle dixen boas noites hasta que ahora que lle diga hasta outra ocasión, isto sale enteiriño así. E máis alá da política, Galicia, as Rías Baixas, están vivendo un momento delicado e o goberno central, o goberno autonómico, e centrarse en este sector, porque veñen tempos complicados e volvo a decir, hai que articular todo moi ben para que non haya unha desaparición de un alto porcentaje de profesionales que por un episodio adverso de chuvias cambie o seu medio de vida e se vai para outros sectores. E corre ese o risco se non hai un plan de choque contundente. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos.
que volvamos a vernos pronto e que poida vir por aquí a contar boas e novas e mellores que as que tocan neste momento de facer o diagnóstico da situación. E, bueno, eu xa me conformaba con que esta fose a peor. Vivimos moitas e algunhas bastante máis graves. Sobrevivimos ao Prestige, que foi algo que nos superou a todos, que nos marcou a todos e que tamén sentou un antes e un despois. E, hombre, eu coido que esta tamén a vamos a superar, pero de calquera xeito Vai doer, non? Vai ser longo, vai ser longa a recuperación. Señor Rosas, un placer. Boa noite, moita suerte, éxitos que serán para todos e será bo para todos. Moitas gracias. Hasta a vindeira ocasión nos vamos a publicidade e da man dos copatrocinadores volvemos e recibimos a Manuel Ruiz Rivas, exalcalde de Ribeira, por todos vostedes coñecido, pero que agora é o portavoz e ben convidado como portavoz da Comisión de Pesca no Senado. Hasta ahora mismo, dentro de este tiempo volvemos. Programa ofrecido por En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Smith Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pois continuamos nesta edición de Falemos e analizando a situación que nos toca, facendo o diagnóstico do que nos toca neste momento e lle damos as boas noites e a benvida a Manuel Ruiz Rivas, ex-alcalde de Ribeira durante moitos anos vinculado no Concello, a última etapa como alcalde que renunciou en maio, xuño, non? Cando foron as eleccións. Señor Ruiz, moi boa noite, benvido. Hola, boa noite, un placer volver a estar aquí. Vostede ven como senador e foi convocado como portavoz no Senado da Comisión de Pesca e falaremos de todo o que nos afecta ao mar, porque lóxicamente pues, está revolto e está nun momento delicado. Acabamos de analizalo co presidente da Federación Provincial de Cofradías da provincia de Pontevedra, veu lógicamente pues, o presidente da regional e o da Coruña, etc. Bueno, en definitiva, pero queríamos empezar, bueno, primeiro que hoxe casi, ademais a estas horas que estamos facendo a grabación da entrevista, que son as 5 da tarde, 5:15, pois está despedindo a un home en Ribeira que, bueno, un home no Barbanza, que foi o fundador de Congalsa, Luís Simarro López, que é un referente para a zona e para a comarca, non? Efectivamente, non, é xente que veu a crear riqueza, que realmente crearon unha empresa que eu creo que é senlleira no ámbito
da innovación no ámbito precisamente de tratamento ao que son os seus traballadores e, polo tanto, é unha perda sensible e desde aquí pois eu quero trasladar a condolencia como fixen personalmente a seus fillos, a súa dona e que continúen con esa senda de progreso que levan a Ribeira, a Pobra, gracias ao traballo da súa empresa, que volvo a repetir, é unha empresa senlleira. Claro, unha xente de Madrid que ven aquí, que se finca aquí, que traballa con a nosa costa e que traballa coa nosa situación, e isto pois afecta a moitas das cousas que hoxe temos en riba, non? Non só a crisis, que nos sumamos lógicamente ás condolencias da súa familia, fillos e de todo o personal da empresa que ademais físicamente pois me foi imposible, pero que é un referente, que foi un referente que é unha das grandes empresas na transformación de produtos do mar, non? Efectivamente, non, eu creo que o gran mérito precisamente de toda a familia Simarro é que non veu a Barbanza a facer cartos, senón a facer a súa vida. E, de feito, todos viven aquí, están establecidos e, polo tanto, son un referente no personal e un referente no empresarial, e creo que calqueira que conozca os seus produtos pois ve que iso é fruto dun traballo intenso e sei que van a seguir así e, polo tanto, bueno, nestos momentos difíciles o único que podemos facer é animalos, que os superen e que sigan traballando como están facendo por o ben desta comunidade. Eles empezaron en Ribeira, agora están na Pobra do Caramiñal, no polígono de Automada. Que pasou? Por que vostede, como define a situación que nos deixaron as eleccións, que vostede o fai? Vostede dice, bueno, eu me aparto para non estorbar, facilitar, promover un acordo, e resulta que unha xente da casa que se presenta como independente, pois ao final non chega a acordo nin coa outra parte do seu partido. Bueno, a verdade é que se antes das eleccións houberan dito a quen iban a apoiar e houberan dito que xente que era calqueira pode ver os seus antecedentes ou máis críticos precisamente con nacionalismo e iban a dar pois o seu voto ao Bloque Nacionalista Galego, seguramente hoxe non estaría dicindo que túvenme que ir, e túvenme que ir precisamente porque este partido, a través do interlocutor, polo menos que negociou co meu partido, pois decían que o único que sobraba era eu e que me tiña que ir. Evidentemente, para min o importante é Ribeira. Creo que o ter un goberno estable de quen sacou 10 e duplica a quen hoxe en día é alcalde, que ten 5, pois evidentemente eu deixeino, pero hoxe en día xa vemos que foi un absoluto engano, non? Que non só tuven que deixar a alcaldía, sino que eu creo que o que querían era descabezar ao Partido Popular. Menos mal que no Partido Popular temos unha portavoz que espero que sea a próxima alcaldesa, que está preparada, pero evidentemente os tiros eran por separarme a min de todo. Alá aqueles que algún día dixeron que eran do Partido Popular cas súas conciencias, evidentemente o que fixeron foi deixar ao Partido Popular fora de un concello no que doblan ao resto de partidos, pero que ademais está perdendo unha calidad democrática importante. Calqueira pode ver as redes sociales como se utilizan non só para os logros do goberno, sino para atacar a oposición. Hoxe miraba o pleno o Concello o pasado lunes, é dicir, de onte, e vemos como só sale o grupo de goberno, é dicir, quen ten a maioría deste pueblo social non sale nin como intervinte en ese pleno, é dicir, hai unha utilización das institucións gravísimas, non se convoca a xunta de portavoces, se convocan plenos extraordinarios e non se avisa ao noso partido de que día, nin se ten pois a contemplación, cando menos, de decir que hai un plan de obras e servicios, se quere meter algunha obra. Eu sempre lle pasaba un mes antes as obras que consideraba e o resto de grupos aportaban. Hoxe en día toda esa calidad democrática perdeuse. Eu creo que parte da súa pregunta, é dicir, era importante sacarme do medio, hoxe en día pois o que pretenden é que tamén se saque do medio ao Partido Popular. Eu creo que non vai a ser así. Eu creo que María Fernández, pois, ao final, aos 4 anos, se vai a demostrar que o 90% das obras e das actuacións que faga este goberno estaban programadas polo meu e que, polo tanto, os grandes problemas de Ribeira tamén se están olvidando, non? E podemos, pois, mencionar que temos unha carretera na que entran 16.000 vehículos e
presentaron unha alternativa dunha carretera da Diputación onde levan gobernando 8 anos e a propia Diputación ahora di que el non as vai a facer, polo tanto perderon a oportunidade de que se empezara a gran variante de Ribeira, que hai consignación da Xunta de Galicia, pero o mismo poderíamos decir do centro de saúde, é dicir, perdemos a necesario centro de saúde porque non son capaces de darlle á Xunta o terreno. O polígono industrial está prácticamente igual que fai 7 meses. En definitiva, si vemos como a biblioteca licitada fai 8 meses sigue parada, ao final, pois é verdad que este goberno nunca se planteou grandes metas, decía que o seu era poder tapar baches e puntos de luz, pero que os veciños necesitan servicios, e os servicios son precisamente o que leva máis tempo e máis gestión. É dicir, nós vamos a deixar máis de 20 millóns de fondos europeos, moi poucos concellos, non iba a decir de Galicia, pero moi poucos concellos de España de menos de 50.000 habitantes, por non decir ningún, lle deixa a quen entre ahora máis de 20 millóns solo de fondos europeos contantes e sonantes. Por lo tanto, a gestión teñena feita. Eu lle pido como ex que se dediquen precisamente a gestionar esos fondos e que Ribeira non perda a posibilidade de avanzar máis deprisa que outros concellos, porque ten que ser o referente da zona pois sur da provincia e da zona, en este caso, norte da Ría de Arousa, non? Bueno, xa pasándonos a Comisión de Pesca como portavoz e o Senado, que diagnosis fai da situación que está a vivir o mar aquí en Galicia? Eu creo que é preocupante, é dicir, dá a impresión que a pesca é un mal para a Unión Europea, dá a impresión que o goberno pois non ten interés en algo que dentro do Produto Interior Bruto de a nación pois non significa tanto, e non se dá conta que para nós non só é primordial, sino é un xeito de ser. É dicir, se ora vamos a un concello como o noso, a pesca representa o 40% da súa riqueza, pero se o xuntamos ca cadena mar industria estamos falando de un 80%. É dicir, Ribeira sin o mar, a Ría de Arousa sin o mar, non sería nada, non podemos pretender vivir do turismo. Polo tanto, en estos momentos hai cantidad de cuestións que eu creo que se levan á incertidumbre do sector. Non vemos o marisqueo, pois as chuvias tan importantes que fixeron pois a mortandade do marisco, precisamente pedimos a declaración do que era a zona catastrófica xa no Senado, espero que este mesmo mes se poda tratar, pero hai outros moitos temas que derivan das cuotas, que derivan de novo o reglamento de pesca, que derivan en definitiva de decisións tamén do goberno que creo que teñen que tomar máis en serio que a nosa pesca para que non sea pois é dicir, testimonial, é dicir, temos unha problemática importante co relevo xeneracional, pero temos unha eiva que o goberno empeza a tomala en serio, que cada vez se está reducindo máis o consumo. Desde a pandemia, pois prácticamente superamos o 20%. Donde se reduce máis o consumo? Precisamente en familias humildes e en familias con fillos. Donde se reduce máis o consumo? Na xente nova. Claro, se ao final co difícil que é a vida do mar, un non ten a satisfacción de poder ter uns emolumentos importantes, e eses emolumentos van sempre ligados ao seu consumo que se está reducindo, creo que temos que tomar moito máis en serio o que hoxe en día está a acontecer co todo o sector do mar, non? Pero xa non só como actividade, senón tamén como idiosincrasia, como cultura, como país, non? Sí, eso é o que antes decía, non? Xa non só é unha forma de ser, é dicir, Galicia non se entendería sin o mar. Galicia, ao final, que é a primeira ou a segunda das razóns por que nos veñen a visitar, precisamente natureza, mar e a gastronomía que ven do mar. E ao final todo iso fai un conxunto pois de peculiaridades que temos na costa, pero que ao final invadimos toda Galicia, non? Igual que todo o mundo ten algo de Galicia interior, eu creo que todo o mundo ten algo da Galicia costeira. Sufre cando o mar sufre, e polo tanto para nós
é tan importante como para un pueblo minero cando lle pechan a mina, non? Hai que tomar moito máis en serio a este sector, a xente que vive del, e realmente poñerse as pilas, e eu vexo que non se están poñendo por parte de quen teñen as maiores competencias, como son por unha parte o goberno, como é a Unión Europea. Pensemos que a Comisión donde está a pesca está dentro de medio ambiente, co cual os pilares da Unión Europea son o ambiental, pero tamén é o social e económico. Se o metemos co ambiental, sempre vai estar supeditada calquer decisión a ese medio ambiente, nunca á necesidade dun pueblo de sobrevivir ou á súa economía. E iso mismo pois podemos ver como partidos que aquí pois defenden moito a pesca, pero despois, cando están en Europa, están cos verdes. E resulta que os verdes son precisamente aqueles que máis machacan a nosa costa. Ahora veíamos como pois Francia decretaba unha veda unilateral para, digamos, que a pesca non perxudique ao delfín, e resulta que, aparte de que eso, eu creo que non sigue as normas europeas, o goberno español é o primeiro que lle dá a razón, e tamén decreta unha veda para o arrastre ali. Que ocorre? Pois que mentras o goberno francés xa sabemos pois o 80% que lle vai a repercutir a eses barcos que pararon, o goberno español ten unha consulta hasta o día 19 e o día 20 toma a decisión sin que ninguén supera nada, teñe que decidir si ir a outros caladeros ou parar o barco cando non sabe que axudas van a ter, non? Si eso unimos a que os cerqueros levan igual sin cobrar desde o ano pasado esas paradas, hai cantidad de problemas que parece realmente que o sector de mar non lle importa ou non significa nada. Ou hai unha planificación para aniquilar? Home, a mí me costaría moito creelo, inda que evidentemente moitas veces a evidencia te ven a decir que se prefiere o peixe de fora, que por certo non cumple as garantías, nin cumple todas as exixencias que teñen tanto nas artes de pesca como despois é toda a súa trazabilidade, ou ben que están apostando por outro tipo de cuestións, pero eu creo que se algo enseñou a pandemia é que ao final o non autoabastecerse era un problema. Dependíamos de outros lugares, aquí todo se encareceu, non chegaba a cantidad de materias e ao final o máis importante, o único que non podemos prescindir, que é a alimentación, pois prescindimos de que sea europea, mal vamos. De que xeito se pode comparar, de que xeito pode contaxiar o sector do agro que agora está en pé de guerra en Francia, en Alemania, en Luxemburgo, etc., aquí en España que se vai poñer mañán ou a semana que ven? De que xeito isto tamén pode axudar a contagiar que o sector do mar, que tamén é importante, poida, lóxicamente, cambiar a PAC ou cambiar a política agraria común ou a de pesca? Bueno, vamos a ver, se un recorda a pandemia, era imprescindible precisamente que os barcos foran ao mar, era imprescindible que encheran os nosos mercados dos seus produtos, un alimento esencial, pero cando chega precisamente as axudas para potenciar o consumo, van e só apoian os produtos prácticamente agrícolas, é dicir, desde frutas, cereales, pasta, aceite, e deixan fora os produtos do mar. Por lo tanto, o mar sí é importante en Galicia, porque é unha fuente importante, pero é o 50% de toda España. Quero dicir que o resto de España ten outro tanto como Galicia, pero en sitios como Ribeira, que suponen o 25% de todo o peixe que en Galicia se subasta, estamos a falar que é imprescindible, pero o que é para Ribeira, pois seguramente é moi parecido para Cambados, para Illa e para calquer outro sitio. Evidentemente, a veces os políticos parece que toman medidas en función do número de personas na que repercuten e da capacidade que teñen de montar un pouco, digamos, lío cando teñen un problema. Un barco non pode, pois evidentemente, atracarse diante de novos ministerios en Madrid, sin embargo se poden levar 10.000 tractores. E ao final, pois, esa é a forza que ten tamén a agricultura, maltratada, eu creo que moitas ocasións, con os produtos que veñen máis do sur, pero en definitiva que son as dúas políticas, a agraria común e a política de pesca, creo que son as que veñen sufrindo os maiores recortes,
parece pensando en que ao final é máis barato traer produto de fora e olvidar o que aquí económicamente supón algo. Pero que sería do territorio sin o campo. Claro, o que sería o territorio sin a pesca. E que efectivamente creo que debía ser a gran lección que a pandemia nos enseñara, que hai posibilidades de que o campo sea rentable, de que necesitamos o campo e que se o temos aquí non temos por que estar pensando que se o cereal ven de Ucrania ou de onde ven. Por lo tanto, o autoabastecerse e políticas en defensa deses sectores primarios debían ser o maior interés da prova. Pensemos, por exemplo, nos PERTES que se están levando a grandes industrias. Pois todas as industrias do mar están excluídas deses PERTES que podían axudar a un maior crecimiento ou a unha maior inversión tecnológica ou de calquer outro tipo. Claro, se un pensa unha empresa como Frinsa en Ribeirada, pois traballa 2.000 personas. É que como falla unha empresa desas, estamos a falar como se falla a Citroën en Vigo, non? Entonces, creo sinceramente que hai que tomar as cousas máis en serio e sobre todo ao sector primario, chámese agricultura, pesca, moito máis en serio. Que supón o plantexamento de recurrir á lei do litoral ao constitucional para o sector, para os investimentos, para o desenvolvemento da industria e dos produtos do mar? Home, eu creo que o primeiro unha inseguridade xurídica grande. A inseguridade xurídica o que fai é cortar a inversión. Se un non sabe que evidentemente ten garantizada esa inversión con unha defensa dese litoral, o primeiro que hace é parar esa inversión. Pero o máis sangrante de todo eso é que o noso estatuto di exactamente o mismo palabra por palabra que o estatuto vasco. E mentras o estatuto vasco non só non lle recurren ao Constitucional, sino que lle arreglan esa transferencia, a nós nos están recurrindo ante o Constitucional o mismo que a outros lle dan. Eso é un agravio e unha desigualdade que, lóxicamente, ven de un goberno débil que ten que facer o que lle din os seus socios nacionalistas, non? E podémolo ver aí e podémolo ver en moitas máis cuestións que evidentemente afectan a ese litoral e que van a facer que moitas das inversións estén paradas. Eu cando penso, eu creo que na ría hai máis de 30 depuradoras. Se estamos pensando que as depuradoras se vayan aos polígonos industriales, pois veremos como é, non? Creo que Galicia sempre foi respetuosa co mar e vemos como precisamente unha das causas que o goberno tiña para levar o que era ao Constitucional era que se arrogaba toda a competencia no litoral e na costa. E de repente temos o accidente dun barco e veñen plásticos á costa e resulta que se afeitan para arriba e non queren saber nada e olvídanse de esa recollida de peles cando, como decía, como gran o obxectivo do seu recurso é demostrar que toda a competencia do litoral é súa. Entonces, creo que o único que se pode ver aí é que realmente Galicia é maltratada por un goberno que, lóxicamente, non é do seu signo. Influeu moito que estuveran convocadas as eleccións aquí en Galicia para o 18? Hombre, eu creo que claro que influye. Eu nunca vin a tanto ministro por aquí. O sea, fan... Digo na xestión da información incluso do container dos peles. Eu creo que sí, vamos a ver, eu fui un alcalde moito tempo e a mí me chamaba o 112 e me decía, oye, hai un tronco no Vilar. Cuestión diferente, pois un iba ao Vilar, sacaba o tronco, cuestión diferente, é que me diga que polo mar veñen 10.000 troncos máis. Oiga, eso é o que había que avisar, non? É que xa avisamos que había peles na playa, non? Usted ten que avisar que un barco perdeu o que perdeu, onde o perdeu, canto ven, canto non ven, para que se tomen as medidas. Se esas cuestións se agachan e non se din, lóxicamente, a resposta é tardía. Pero a día de hoxe se foi todo o mundo das playas, o único que sigue é a Xunta de Galicia. Por lo tanto, ao final, eu creo que ese tipo de cuestións pois veñen a ver e veñen a vislumbrar para a xente que realmente se preocupou ou non se preocupou de recoller os peles. Eu vin como o goberno de Ribeira
pois decía que tiña 80 sacos ou non sei cantos, pero ao final cando os foron a recoller eran 12. Entonces, bueno, creo que se sacou moi de tiesto tanto a crítica, foi unha crítica interesada, como realmente o reparto de responsabilidades na gestión. Non ten que haber unha maior coordinación, e para que haya coordinación ten que haber moitísima máis comunicación, cousa que non houbo. Todavía a información que salta a estas horas, que son as 6 menos 25, é que a lei de amnistía todavía non se votou e está, aínda que está cerca de ser rexeitada, porque o Congreso tumba as emendas de Junts. Que supón, salga cara ou cara B, salga cara ou cruz, que valoración fai vostede da amnistía, de que hoxe está no Congreso, das consecuencias que pode traer isto para o futuro deste país? Bueno, vamos a ver, se aún lle falan de amnistía fai 6 meses, botaríanse a man á cabeza, porque todo o mundo cree que quen delinque ten que pagalo, e sobre todo se é un político, por aos que se nos debe pois exixir moito máis. Se ese delito é por intentar revertir o orden constitucional, máis grave é. Se ese delito pode ser incluso que o terrorismo que houbo dañou a personas, dañou a infraestructuras, creo que merece un castigo. A partir de aí, pois, cando un simplemente chega ao acordo de amnistiar a estes delincuentes por 7 votos, pois algo está chocando. E despois sabemos que as primeiras de cambio, pois xa cando hubo o que foi o primer debate parlamentario, pois hubo que dar moito máis. Os nacionalistas nunca van a estar saciados hasta que realmente consigan o que queiren. Hoxe en día teñen un goberno débil, un goberno do que poden sacar pois abundante beneficio para a súa comunidade, pero ese beneficio sempre vai en detrimento ou perjuicio do resto das comunidades. E iso é o que creo que se está perdendo en España. Eu vexo moito por Madrid precisamente, ver como a xente está preocupada que esa igualdade entre todos pois non está garantizada. Eu pondría un símil. Hoxe en día Galicia necesita que o goberno e a súa estabilidade política sea a de Madrid, ou Madrid necesita precisamente ter un exemplo como o de Galicia de estabilidade e onde se poda gobernar pensando nos problemas realmente dos ciudadanos. É dicir, o problema do ciudadano é o que falamos, o problema que teñen os mariñeiros, o problema dos ciudadanos é esa subida de impuestos que día tras día vemos que se vai producindo. O problema dos ciudadanos é que temos unha inflación disparada. Ahora, de quen é o problema da amnistía? Do señor Sánchez para gobernar e do señor Puigdemont para non ir á cárcel. Esa é a realidade e ao final vámola a pagar todos, non? Pero isto nin iba no programa electoral e hasta o día despois das eleccións todo isto se decía que non iba a pasar. Sí, pero precisamente que se o din, hoxe en día os resultados serían outro. O mesmo decíamos de Ribeiro. Eu creo que hai que ser moitos máis claros cando un vai ás eleccións. A min o que máis me chama a atención non é as mentiras ou cambios de opinión, como diría o señor Sánchez, sino precisamente o resto de xente, esos 8 millones de persoas que lle votan, que de repente están convencidos, moitos deles, unha maioría, de que era necesario para a convivencia. Pero hai moitos que non. Claro que hai moito que non, espero que o acaben pagando, pero quero decir, para a convivencia, onde? Porque precisamente no resto de España a convivencia hoxe en día está moito máis crispada do que estaba. Na propia Cataluña, pois en realidade o único que fortalece aos nacionalistas son este tipo de pactos e que a xente pode ver na súa comunidade que son beneficiosos porque sacan máis que no resto. Se a ti te perdono a deuda, oye, mira que bo que me van a perdonar 18.000 millóns, claro, 18.000 millóns, pois a Xunta de Galicia, o seu presupuesto anual son 12.000, por poñer unha referencia. Unha referencia. Pero se vostede critica, vostede está dentro dese grupo fachosfera ou... Claro, é que ese é outro problema, non? O outro día que asistíamos a unha manifestación, pois cerca de 70.000 personas, como podían asistir cando fixemos en todas as capitales de provincia por millóns de personas, e non se pode decir que todo o mundo facha, non se pode poñer muros. O problema foi o debate de investidura do señor Sánchez. Foi a primeira vez que escoitei a un presidente decir que non iba a gobernar para todo o mundo.
que había que poñer un muro pero claro, o problema dese muro é que somos 10 millóns de personas. Esa creo que é un problema importante de entendimiento. Eu vou no avión ou vou con moitos compañeiros socialistas cos que teño unha gran relación personal, e sei que nos poderíamos entender personal e como partidos. Non sei porque precisamente a esquerda deste país, co señor Sánchez á cabeza, escapa de grandes acordos con outros partidos que ao final é beneficioso o goberno PSOE, o goberno PP, pero que non estén gobernando, que realmente non ten unha representación no país e ten os votos no País Vasco ou en Cataluña. Iso é que está ocurrindo, iso é un engano á democracia, pero sobre todo creo que é algo que os españoles non votaron. Se o puderan votar, outra cousa creo que acontecería. Como ve vostede o 18F? Bueno, vostede anda en autobús, pinchou a roda, pinchou... Bueno, a única roda que pinchou foi a de Besteiro, parece ser, pero eu conozco a Alfonso Rueda desde fai moitísimos anos, eu era portavoz, el era o secretario xeral e aparte era pois o encargado, digamos, das relacións co Parlamento, e sei que ten un valor en política que é moi difícil hoxe en día de encontrar, polo menos na política estatal, que é o valor da palabra, o valor de que o que di se vai cumplir, non? O outro día presentaba, pois creo que eran 780 medidas como programa e sempre decía, en todas elas estuvo presente o conselleiro de Facenda. Pódese facer? Sí. E podemos ter educación gratuita desde que un empeza na guardería hasta que acaba na universidade? Sí. E iso pódese pagar? Sí. E polo tanto sabemos que vai poder levar a cabo, non? O que pasa que facer promesas cando un sabe que non vai a gobernar ou ten poucas posibilidades, bueno, despois ya me olvidaré. Mire las del señor Sánchez ya cuántas se olvidó en tan poquito tiempo. Iba a poñer, por exemplo, eso que eu falaba, as guarderías gratuitas. Bueno, ahora non estamos por eso, ahora é máis importante a amnistía e outras cuestións, non? Señor Ruiz, remate coa reflexión que queira do que vostede lle interese ou do que eu non lle preguntín. O tempo fóxenos, unha breve intervención. Bueno, pois nada, eu simplemente desexolle o mellor a meu pueblo. Eso significa, de novo, que se abran as portas para todos os ciudadanos de Ribeira, incluindo aos seus lexítimos representantes, en este caso ao Partido Popular tamén, que haya entendimentos, sobre todo que sean capaces de xestionar hasta o que agora foron incapaces de facelo. Na política nacional, pois eu espero ser útil no mundo da pesca, para o mundo da pesca. Mañán vamos a Burela a explicar medidas que xa temos solicitado. Espero que de novo volva a concordia, que se derriben eses muros que nos separan e que realmente goberne o que a ciudadanía diga e que non gobernen xa nunca máis minorías que están expectantes de sacar o máximo posible, pois fastidiando, por decirlo así, a igualdad que todos merecemos e necesitamos. Señor Ruiz, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Pois moitas gracias, pasou o tempo voando, un placer. Moi boa noite, ademais facía tempo que non viña vostede por esta capital, que é Ribadumia, por este entorno. Precioso. Bo viaxe, moitas gracias. Boa noite e dentro dun instantiño volvemos e recibimos a Alberto Barciela. Falaremos e analizaremos moitas cousas do turismo das que sabe moito e seguro moito máis que do que nos vai contar hoxe. Hasta agora mesmo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra.
O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. De novo estamos con todos vostedes nesta edición de Falemos e é un placer saludar e darlle as boas noites non só a un amigo, sino a un periodista que ademais é moi coñecido por, seguro que por todos vostedes, membro da Mesa do Turismo de España, un gran coñecedor deste sector no que leva moitos anos e no que participou en moitos dos produtos que hoxe coñeceremos e que irán saindo ao longo da conversación que vamos a ter con el. Alberto Barciola, moi boa noite, benvido. Boa noite, como estás? Bueno, acabase de celebrar Fitur na semana pasada, donde, lóxicamente, toda a audiencia de Canal Rías Baixas tuvo referencias non só por os streams que fixemos en directo, moitos dos produtos que se presentaron, no cal vamos desde hai moitos anos e brindamos ali, sino que Galicia e ademais o stand de Fitur de Galicia, de Tour Galicia, foi recoñecido como un dos mellores, pero ademais vostede tamén foi recoñecido como destacado, como recoñecemento protagonista do turismo, como recoñecemento a esos 25 anos que leva vostede no sector en primeira liña. Que ven sendo Fitur e que supón Fitur, esa Feira Internacional de Turismo, para Galicia e para España? Primeiro, Fitur é a feira máis importante xa do mundo en materia turística. É a feira que concentra a representantes dos 5 continentes. Este ano participaron nada menos que de forma directa 9.000 empresas representadas en 826 stands e aos que acudiron 250.000 persoas, das cales 150.000 eran profesionais do sector chegados de todo o mundo. Por dar unha idea do que representa Fitur só para Madrid, son 450 millóns de euros de ingresos en uns días. É algo, un fenómeno único, é unha das feiras máis importantes que se celebran en Europa e no mundo. En turismo, sen duda, a líder. Fitur representa o polo xerador de riqueza e empleo para todos os sectores aos que afecta o turismo, que son prácticamente todos. Eu quixera saber un só sector ao que non axudase o sector turístico. Desde o mariñeiro, desde o pescador, desde a industria agroalimentaria, desde as persoas, as mariscadoras que están... O que está na montaña que fai queixo. Exacto, hasta o maior diseñador e arquitecto do mundo participan da industria hoteleira, pasando polo transporte, pola industria do ocio, polo comercio, por calquer sector que se nos ocurra está vinculado ao turismo. España cerrou o ano 2023 con cifras prácticamente récords, ademais con unha incidencia moi positiva no gasto, é dicir, hubo quizá un pouquiño menos de turistas aínda que no ano 19, anterior ao COVID, pero chegamos a 84 millóns de persoas que visitaron, estranxeiros, que visitaron España e que xeraron un volumen de negocio de 108.000 millóns de euros. Pero hai un dato máis positivo aínda. As previsións do Ministerio de Turismo, que agora dirixe un gran señor, por primeira vez podemos falar dun ministro que sabe de turismo, pois foi alcalde de Barcelona e o que puxo Barcelona no mundo tras as Olimpiadas, Jordi Hereu. A previsión do seu ministerio
é que neste primeiro cuatrimestre do ano o incremento do gasto turístico en España supoña un 20% máis que o ano pasado, que é unha cifra absolutamente indicativa do fenómeno que se pode producir este ano. Que temos que saber? Xestionar o éxito. O éxito hai que xestionarlo e crear expectativas de alegría, de positividade nos turistas para que volvan e para que fagan de España ese destino maravilloso que é, no que se oferta todo, e que se estenda a todo o rural español. Hai moitas zonas deshabitadas onde, como demostrou o Camiño de Santiago, que tiven o honor de poñer en marcha cando Manuel Fraga no ano 90, lanzalo en todo o mundo, os camiños levaron riqueza e emprego a todos os lugares de Galicia e de todas as comunidades polos que transitan. Pois o turismo en xeral pode levar esa riqueza e ese emprego ás zonas deshabitadas de España. Iso é o que temos que ver no turismo, a positividade, a transversalidade e a capacidade de xerar emprego de calidad. Iso é moi importante. Falamos da primeira industria de España. Falamos do primeiro país a nivel mundial. Temos todos os éxitos. Cales son os desafíos que temos? Pois temos desafíos moi importantes. É dicir, somos, de feito, o primeiro país desde o ano pasado en que superamos a Francia. Francia era a primeira potencia do mundo e o ano pasado, según un estudio que acaba de adiantar CaixaBank, xa España rebasou a Francia en número de visitantes estranxeiros. Os desafíos son ben coñecidos polo sector. O primeiro é a desestacionalización. Temos que levar os beneficios do turismo dos 3 meses, 4 meses que funcionan en algunhas zoas a todo o ano. Galicia, por exemplo, pode vender turismo de agua, é dicir, o que se fixo este ano en Fitur con un éxito apabullante, porque os demais reclaman un clima moderado, teñen que fuxir desas zonas de 40, casi 50 grados que se están a dar no sur de España e vir a zonas templadas, a zonas onde ademais abunda agua que vaise convertir en un dos problemas esenciais da conca mediterránea, salvo que se atopen solucións para elo, que é outro dos desafíos que temos. Temos que ter unha mellor conectividade, é dicir, os aeroportos galegos, por exemplo, teñen que ter máis conexións internacionais, emulando un pouco o que ocorre en Oporto. Oporto ten 85 cidades do mundo con que ten conexión directa. Pois Galicia ten que saber atopar esas posibilidades e ten que descentralizarse un pouco o aeroporto de Madrid e Barajas, agora chamado Adolfo Suárez, que xa anunciaron a ampliación, porque fai falta ampliálo en todos os sentidos, e fai falta ampliar e aclarar Barcelona, que vive un momento bastante confuso. Temos que evitar as colas e os inconvenientes que hai nos aeroportos, agilizar o trámite de fronteiras. Mellorar o tren. Temos que formar os traballadores, é dicir, hai unha demanda no sector turístico de man de obra abundantísima, hai hotéis de 5 estrellas con seccións cerradas porque non teñen personal cualificado. Temos que aprender idiomas, temos que resolver problemas como do taxi, que en algunhas cidades é un problema grave. En Santiago de Compostela, que é unha cidade absolutamente turística, creo que son 125 taxis tan solo. Temos que saber como equilibrar os momentos de traballo cos momentos en que non hai traballo, e temos sobre todo que incrementar o gasto medio turístico. Esa é a gran batalla. Aquí non estamos tratando de que veña moito máis número de turistas, senón que gaste moito máis, e iso é o que está empezando a funcionar de forma moi seria. Que compra un turista? Un turista compra seguridade. Temos que reforzar a seguridade principalmente nas zonas densamente pobladas, en Madrid, Barcelona, nos momentos de confusión, de moito público, como pasou este Nadal en Madrid ou en outras grandes cidades como Vigo, e temos que saber ofrecer servicios acordes cos fluxos turísticos, iso hai que medilo. E outro dos retos é... Pero hoxe hai sistemas informáticos que axudan, non? Hai moita tecnoloxía, por dicirlo así. Por suposto, en Galicia temos unha das empresas
que mellor xestiona eso, como é Plexus, Santiago de Compostela, que é unha empresa líder en materia informática a nivel hoteleiro e a nivel de fluxos turísticos. É impresionante o que se fai e os desenvolvementos que proporciona. Claro. É un exemplo máis do que afecta ao turismo e o que se pode facer co turismo. Temos tamén que saber atender as poblacións locais. Non podemos desvirtuar as cidades, a xente ten que poder seguir vivindo de forma adecuada, que non se produza o fenómeno que se produce en Venecia, onde a población local tivo que irse porque é imposible vivir. Santiago está a padecer un pouco este problema, a todo iso hai que encontrar respostas consensuadas. Hai que... E a calidade dos servicios? A relación calidade-precio nos servicios. E falamos de servicios, pero me refiro á alta calidade dos servicios. Pois, evidentemente, ese é un esforzo permanente. É dicir, España, gracias ao turismo, desenvolveu unha industria agroalimentaria maravillosa. É increíble, eu fixe un estudio dos estrelas Michelin ligadas aos Camiños de Santiago e as zonas de denominación de orixe en marcas de relieve en materia agroalimentaria. Estamos falando de en torno que entre o 50 e o 60% de todas elas están ligadas aos Camiños de Santiago. A iso pode axuda ao turismo. Iso é calidade de vida, é creación de emprego, como decíamos antes, nas zonas deshabitadas, e o mellor exemplo temos en Galicia con Otusa, en Chantada, que creou 300 postos de traballo cualificados. Amancio López Seijas, que hai que dicir o nome ben alto e ben claro, como un dos grandes líderes do turismo en España, é galego e de Chantada, non se esqueceu do seu povo, creou 300 postos de traballo, 300 xoves que foron a vivir a Chantada, que desenvolven a súa vida en Chantada, que ganan moi ben a vida en Chantada, e que Chantada ten un problema agora mesmo de vivenda debido á demanda que xeran estes rapaces. Estrella de Galicia foi detrás e creou a súa sidra en Chantada. Ese é o camiño de persoas que entenden a súa terra, que a queren e que se implican. E Amancio ten un gran proxecto para as zonas deshabitadas. Por aí van os tiros. A calidade nace da formación, e a formación en Galicia temos tamén a Escola Superior de Hostelería de Galicia, pero temos unhas grandes escolas de formación profesional, de esa formación dual que se está a desenvolver desde a Xunta de Galicia, que desde logo presupón unha expectativa de futuro para todos os xoves. As empresas sempre son as persoas, non? Efectivamente. Pois o turismo vai moito deso, de humanizarse, de atender e de buscar cousas como que se falen idiomas, porque o turista busca tamén que o entendan e que o atendan. Ser entendido, non? Exacto. Ser entendido. O máis importante unha vez son as emocións, pero é a gastronomía, non? Si unha boa mesa, que é esa cultura tan hispana, tan ibérica, tan galega, eso é un dos grandes atractivos polos que a xente quere vir aquí, non? Sen dúbida. Eu participo dun proxecto que se fai en Negreira, que é Estrelas no Camiño de Santiago, que é un tema benéfico que fan os Hermán Rial en Casa Barqueiro, e que concentra cada ano o mellor da cociña española e o mellor da cociña galega. Eu tiven a honra de ser fillo, teño a honra de ser fillo dun restaurador de Redondela, que xa foi citado por Jorge Víctor Sueiro naquel libro maravilloso que foi Comer en Galicia, que era potenciado cos cartos persoais dos restauradores, de amigos da cociña galega. Hoxe temos o Grupo 9, temos exemplos increíbles. Eu creo que un dos potenciais para os próximos anos das deudas de Galicia é vincular os 600, 700 directivos, altos directivos que saíron da Escola de Hostelería de Galicia, vinculalo, están en xestión hoteleira no mundo, en postos decisivos. É unha maravilla. E o que axuda a toda esa xente a que os produtos galegos se consuman nesos países, neses hoteles, neses centros turísticos no que les están, porque non hai nada mellor que un albariño en non sei onde, non? Pois sí, onte en algunha serie de televisión que está agora a funcionar moito nas plataformas, pedían un albariño. Esa é unha forma de facer publicidade, de facer país, e de chegar ao pequeno agricultor, ao gran agricultor, as adegas, as denominacións de orixen.
Galicia hoxe pode presumir de moitas cousas, pero vou dar un dato. No ano 90 o turismo galego representaba o 3% do Produto Interior Bruto de Galicia. Pasámolo cos xacobeos de Fraga, pasámolos ao 11%. Hoxe estamos rondando a media española que está no 12,8% do Produto Interior Bruto e a posibilidade de chegar a Andalucía que representa xa o turismo o 30% do Produto Interior Bruto. O presidente do clúster dice que todo o sector turístico anda no 20 algo por cento. O señor Pardal. É imposible de evaluar, aínda que todos falamos estimar. Estimación, acéptase. El é compañeiro na Mesa do Turismo de España, tiven a honra de apadriñalo para que entrase, estivese representada Galicia, mellor representada. Os datos son en torno a isos estimados. Eu creo que chegan ao 30%, que aínda hai que ser máis optimista por ese arrastre que ten o turismo. Toda a cadea. A toda a cadea, efectivamente. Supermercado, a tenda, o medios de comunicación, claro. O turismo financian boa parte da publicidade que se emite en España e a cantidade de xornalistas que traballan no turismo en revistas especializadas, as imprentas, a decoración, non hai sector ao que non afecta o turismo. Bueno, vostede que ten un currículum impresionante e que supoño que hoxe non é o día para falar del, pero é un gran especialista e premiado periodista gastronómico. Festas, feiras, Galicia e a zona das festas gastronómicas. Bueno, dentro do cocido de Lalín a todos os produtos do mar, non? Bueno, se non cito o cocido de Lalín, Crespo vai me reñir porque teño a honra de ser comendador e ademais de comendador son premio Álvaro Cunqueiro, que é o maior honor que podo ter entre moitos premios internacionais que teño cosechado. Pero non me gusta falar de min, aunque Unamuno decía, perdone que le hable de mí porque soy el hombre que tengo máis cerca. Cada un fala da súa experiencia, da súa vida. Vou contar algo novedoso desta feira. Estiven a oportunidade de conocer a Malé Tagual, que nada menos que o embaixador da Liga Árabe. Estivemos a falar con Crespo precisamente de algún tema de Lalín, porque estaba no stand de Galicia cando eu tiven oportunidade de levar o embaixador e aos seus representantes que están poñendo en marcha a Cámara Árabe en España a que coñeceran Galicia, que menos que podía vender a miña terra, aínda que tivemos oportunidade de presentarlle a xente de Segitur, que veranea, por certo, en Sanxenxo, o presidente Enrique Martínez, que é un genio da industria e da tecnoloxía turística, e a outros representantes do sector. Hai que ver o interés que ten o mundo árabe por invertir en España, por vincularse e por darse a conocer tamén toda a súa cultura alá, e demostran, como demostra o mundo latinoamericano, as oportunidades que significa o turismo. O turismo sempre crea oportunidade, nunca é un problema. O embaixador decía algo moi relevante, é moi relevante nun momento que está de actualidade. Donde hai turismo hai paz. Eso é certo. É dicir, o mellor que poden levar os árabes é turismo porque con iso conseguirán paz. O mellor que pode pasar en Sudamérica é que entendan a oportunidade que o turismo representa para desenvolver países como Ecuador, que este ano foi protagonista da feira. Tiven a oportunidade de estar co ministro de Turismo ecuatoriano, que teñen un entendemento maravilloso, pero unha circunstancia terrible. O ano que ven estará dedicado a México, que padece problemas similares derivados da inseguridade. O turista compra seguridade. Ninguén vai agora mesmo a Ucrania ou a Rusia ou a Israel, porque non son, por certo, Israel, un fracaso na feira aparente, ao menos non se veía ninguén. Estaba Palestina con moito afecto, moito cariño por parte dos presentes. É dicir, o turismo é unha bandeira de paz, de oportunidade, e que chega a todos, é plural, é democrático, e todos, entre todos, temos que facer que esa riqueza se estenda a todos os estratos, que non se quede tampouco nas grandes multinacionais, que chegue ao mariscador, que chegue ao agricultor, que chegue ao vinicultor, que chegue ás pequenas xentes
que van ter un beneficio extra co que desenvolverse nos seus povos e no seu orixe. A competencia. Hai moita competencia turística en todo o mundo. Afortunadamente. Como nos diferenciamos? Mantendo tradición, mantendo innovación, mantendo e innovando. Como se fai iso? Pois iso vende moi lonxe, claro. España soubo colocarse moi ben vendendo todo bajo el sol, aquela campaña magnífica que liderara Manuel Fraga desde o Ministerio de Turismo, de hilo tempore en outras circunstancias, pero que foi parte do que permitiu o desenvolvemento de España aínda desde... Ahora hai que poñer sol e sombra, non? Claro, agora xa fai falta sombra e auga, moi importante. Non esquezamos o problema que empezan a ter Barcelona, a cuenca mediterránea e algúns demasiado serio e demasiado serio, efectivamente, que a industria está pensando como reforzar a política. Bueno, pero aí nos metemos noutros líos que nos levan complexos, claro. Pero creo que o ministro decía outro día algo moi interesante. Hai que traballar moi man con man o sector público e o sector privado. Non importa ideoloxías. E vou poñer un exemplo. O Camiño de Santiago é o mellor exemplo de colaboración interadministrativa. O goberno vasco do PNV, o goberno navarro antes de Geroa Bai con Usue Barcos, agora o Partido Socialista. O goberno de Castilla-La Mancha, o goberno de Galicia, o goberno de Asturias, do PSOE, o goberno de Extremadura, ninguén renuncia ao Camiño de Santiago e todos colaboran e chegan a acordos que son beneficiosos. Ese beneficio trasládase a todo o mundo. Eso é o grande. O turismo xera os impostos con que se paga a educación, a sanidade, os servicios básicos, o benestar, as pensións. Iso hai que trasladarlo. Conseguimos durante a pandemia, desde a Mesa do Turismo que ti citabas antes, conseguimos que o turismo pasase a estar das páxinas salmón dos periódicos de forma importante, porque ata agora só falaban dos grandes grupos, das grandes accións, de como iban as accións, de como iban as inversións. Agora falase do turismo a pé de calle, e ademais o turismo é unha oportunidade para vivir con alegría, para disfrutar e para trasladarse a que calquera poda ter un momento de ocio feliz. E que é compatible con o resto das actividades. Con todas, non hai actividade... O turismo náutico é compatible coa actividade pesqueira, o turismo de montaña é compatible coas actividades das... Quero dicir que... E en Galicia nesto me gustaría que vostede, que é un home non só ben formado, sino informado, cantos geodestinos distintos temos en Galicia? Salvo neve que temos pouquiño, o resto temoslo todo. Pois temos todos os que queramos, porque Galicia teno todo. Galicia ten costa interior, ten inverno e brao, que agora xa se valora, ten neve en Manzaneda, ten ríos, ten sendas. Solo a provincia de Pontevedra, que é un dato que se baraxou na presentación do Patronato de Turismas Rías Baixas, hai 3 rías, hai 17 ríos importantes, hai 60 rutas de sendeirismo ligadas aos ríos. É brutal, hai fontes termais, patrimonio cultural, todo, pazos, é dicir, museos. Temos todo para prestar ese gran servicio que demandan os clientes e recuperar no que se poida esas zonas que evidentemente foron maltratadas polo urbanismo, e o turismo, ao crear riqueza, ten que crear un sistema ordenado e sostible. É moi importante o tema da sostibilidade, é moi importante o tema da digitalización, que son temas, ademais, que Europa apoia, e que como rexión número 1 de Europa estamos en condicións de aproveitar moi en consonancia coa rexión norte de Portugal. E non temos que esquecer a chegada inmediata do AVE a toda Galicia, e tamén posiblemente en pouco tempo xa están pedidos os permisos do AVE privado, dos aves de competencia, que ao mellor chegan antes que esas famosas Abril que se van dilatando, pero que constame que o presidente Rueda ten feito unhas xestións magníficas nesa dirección, e non hai que esquecer que ele é o responsable directo do turismo, e vamos camiñando en bo sentido.
normalmente cando convivimos, e quero dicir que a nivel de rúa, cando convivimos o turismo, bueno, pois está aí, pero casi non se lle dá tanta importancia como parece que ten, non? O turismo é Sanxenxo, é o Grove, está na costa, pero Galicia calidade en produtos, Galicia en calidade turística, Galicia pode, está chamada ser rexión premium en calidade turística. Temos que esforzarnos, é dicir, nada se consigue sen traballo, pero bueno, hoxe sabemos que desde as casas de turismo rural que hai en Galicia, donde pazos maravillosos, se recuperaron primeiro patrimonialmente, segundo rentabilizaron unha infraestructura cara de manter, mantiveron esa infraestructura e crearon postos de traballo a pé de rúa, a pé de calle, a pé de aldea. E hai aldeas que antes non se podía dormir en 100 km a redonda e agora podes dormir na aldea con unhas comodidades extraordinarias. Temos que desenvolver esa oferta e chegar a ese público masivo. Por exemplo, eu creo que Galicia ten moito que desenvolver todavía nos destinos de longa distancia. Hai que pensar que Madrid hoxe é unha cidade a terceira máis atractiva do mundo, según a última enquisa, tras París e Dubai. A terceira é Madrid xa. E de Madrid, ese eixo de distribuidor para España, tennos que chegar ese turismo de alto poder adquisitivo. Os mesmos residentes en Madrid, hoxe sudamericanos que non poden vivir nos seus países, viven en Madrid e teñen que chegar aquí cos seus beneficios, compran habitacións de un precio superior, co cal pódense manter abertas instalacións como a do Gran Hotel da Toxa, que é o buque insignia, gracias a Dios recuperado por Amancio López Seijas precisamente. Temos que poñer en valor destinos tan maravillosos como no interior, pode supoñer toda a zona de Chantada, do río Miño, eso é unha posibilidade infinita para Galicia. Galicia ten, o que decías antes, 1000 festas, 1000 romerías, 1000 a gastronomía, todo o mundo fai alabanzas. Temos que cuidar a calidade, temos que ter moito cuidado con algunhas aventuras gastronómicas de zonas moi visitadas, non quero nomealas, pero hai que facer un esforzo. Temos campo de mellora, non? Temos campo de mellora en calidade do produto. Hai conceptos que Galicia vende moi ben, Mar de Rías, todas estas cousas, pero o produto ten que respostar a iso. Non podemos encontrar despois medias tintas e precios abusivos. Eso non pode ocurrir. O engaño é mal conselleiro, non? Pois sí, mariscadas por 30 euros para dous, con centolo, lubrigante, dúas nécoras, todo o que se... É un viaxe na... Sí, é un viaxe en catamarán, non pode ser. Pero, sin embargo, o mexilón ten moito que recorrer, outros produtos maravillosos que abundan e que non supemos todavía poñer no suficiente valor. Dentro desas innovacións estaría a digitalización e estaría, por exemplo, esas que empezan a poñerse de moda, as experiencias inmersivas, donde, non sei, Museo Gallás, como centros de gran atracción e todo isto, ou eso é menos pa nós e máis pa outros? Bueno, eu teño moi claras as ideas. Eu creo que as experiencias inmersivas están moi ben como promoción. Na feira a Patagonia tiña un stand espectacular donde un podía meterse en Antártida, tocar prácticamente sitios inaccesibles, maravilloso. Pero a experiencia turística é unha experiencia que quere tocar, que quere paladear, que quere experimentar e que quere gozar e relaxarse. É dicir, que eso de que ao lado dunha catedral estea un museo que reproduce a catedral, non, porque xa teño a catedral haberá que levala pois a Bruselas ou a China e vendela, pero... Para que veñan aquí. Claro, o inmersivo que sexa físico e que deixen os cartos ben servidos, é dicir, o que non podemos é tratar de engañar, porque esa é a gran trampa do turismo. E que é a Mesa do Turismo de España? Pois a Mesa do Turismo de España representa nada menos co 70% do sector turístico español. Nela están representados todos os subsectores, desde o golf, aos camping, os hotéis, as grandes compañías
como Renfe ou Iberia ou Corte Inglés, aí estamos todos. Que ocurre con que hai alternativa? Exceltur. Exceltur ten a representación restante, pero podemos decir que a COE do turismo, aínda que a COE tamén ten o seu apartado turístico. Na mesa do turismo están os hosteleiros, que son 1.200.000, creo que os representados, están as empresas como asociacións de guías, de autobuses, están todos os sectores. Reunímonos varias veces ao ano, discutimos, estamos presididos por Juan Molas, que é un home moi coñecedor do sector, un verdadeiro experto que ven do mundo da hotelería e que leva toda a vida ligado a este mundo. Temos a Germán Porras, que foi secretario de Estado, que é unha maravilla, a Panadero de Air Europa, que o sabe todo da aviación, a xente un detrás de outro que saben, Carmen Orlando, que o sabe todo de alquiler de automóviles, é impresionante. Ben, e iso é un foro de análisis das situacións, das circunstancias, de postas en funcionamento de estrategias de solucionar problemas, Pois primeiro é un foro privado, é dicir, non hai ninguna participación pública. O que é certo é que da mesa de turismo vamos aportando ao sector público a xente que agora, por exemplo, é nada menos que secretaria de Turismo en Andalucía. Saliu da mesa do turismo, aínda que tiña esa experiencia antes en Málaga. Nos analizamos pormenorizadamente as tendencias, xogamos un papel decisivo no COVID, no momento delicado, aí creo que foi onde colleu moita forza a mesa, que foi presidida antes por Abel Matutes, que por razóns de seus negocios pois tivo que deixar paso a Juan, pero que era o seu segundo. Pero en calquer caso nos somos realistas, falamos de cara e tratamos de que o sector mellore desde sí mesmo. Somos moi críticos e o certo é que escoitamos a todo o mundo e tamén conseguimos que nos escoiten e representamos o sector en todos os ámbitos e foros. De que xeito se están aproveitando o sector dos PERTES ou de que xeito os PERTES están indo ao sector? Creo que por primeira vez Jordi Hereu soubo explicar o dos PERTES. O sector non tuvo PERTE turístico, pero según os datos que facilitaron tanto Jordi Hereu como a Secretaria de Estado de Turismo, os 3.400 millóns que recibiu o sector en distintos tipos de axudas representan máis ou menos ese PERTE, porque eles o saben explicar mellor que a min, pero en calquera caso o sector sufriu no COVID o indecible, soubo reinventarse, hai empresas que incluso adiantaron os préstamos que lle fixo o Estado para sair adiante, adiantáronos. Estamos a falar de que algunha cadena hotelera chegou a 1.500 millóns de débeda, que é moito de ver. Pero España está moi forte, ten un know-how increíble, ten uns profesionais maravillosos, as nosas cadenas son referente en todo o mundo, sobre todo, aínda que ahora estamos chegando xa a Asia, sobre todo en Sudamérica, somos un referente inexcusable. Creo que os PERTE podría ter sido moi necesario, sería, pero hai outros ámbitos como serían os impostos, a baixada de impostos e outras circunstancias que axudarían todavía aínda máis. Señor Barciola, non é que non teñamos máis cousas que contar, senón é que o tempo vaise. Pero ten a última intervención para dicir o que vostede queira ou que eu non lle preguntei. Vou a reiterar o que dixen antes. Según Amancio López Seijas, o turismo é a industria da felicidade. Según Yolanda de Aguilar, a secretaria de Turismo de Andalucía, nacida da mesa no ámbito público, aínda que leva toda a vida no turismo, é unha das grandes expertas, o turismo só xera oportunidades, non xera nunca problemas. E según Malek Tawal, o embaixador
da Liga Árabe en España, o turismo é a industria da paz, é a industria que ali onde chega é porque hai paz, e que axuda a paz. O turismo axuda tamén a democracia, como soubemos en Ecuador, e nas mostras de afecto e de humanidade que hubo hacia ese país cuyo presidente viu a Fitur, estuvo en Fitur, que necesita o noso apoio. O turismo sirve para demostrar, ademais, apoio a lugares como Palestina, dos que estamos a ver sufrir. É lamentable que Israel este a afectar a seus traballadores, a xente que vive do turismo, que moita en Israel, por circunstancias que ninguén quixéramos que se reproducisen. O turismo ten uns datos en Rusia ou en Ucrania que eran centros emisores dos máis importantes de Europa e sobre todo hacia España, que se perderon e que aquí soubemos recuperar, pero quixéramos que en pouco tempo os ucranianos puderanse recuperar, axudados tamén polo turismo, e os rusos tamén, como país, como industria e incluso como democracia. Esa é a oportunidade do turismo. A paz, o traballo, o esforzo, a posibilidade para as novas xeracións e, sobre todo, para os pequenos e grandes empresarios que só piden para poder traballar unha cousa que é a mesma que piden os turistas: seguridade xurídica, seguridade económica. Eso, e personal e física, claro. Efectivamente, eso é todo o que pide o sector, poder traballar en paz. Que se cumpla. Pois ojalá sea así. Ojalá. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitas gracias a todos vostedes e un saúdo a vosa audiencia. A semana que ven, máis e mellor se é posible, volveremos. Hoxe estuvemos con Alberto Barciela, estuvemos con Manuel Ruiz Rivas e con José Manuel Rosas, o presidente da Federación Provincial de Cofradías da provincia de Pontevedra. Un placer, moi boa noite, moitas gracias, saúdos, adiós. Programa ofrecido por A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García.